Eu quero unha universidade que se adiante ás demandas sociais, tanto no ámbito formativo como no ámbito investigador, quero unha universidade que sexa exemplo de bo goberno, de transparencia, de corresponsabilidade, unha universidade donde sexan fundamentais os valores da cultura democrática, da cultura da paz, unha universidade que fomente a sostibilidade, o respeto, unha universidade feminista, unha universidade libre de violencias, onde cada quen atope o seu sitio e poida desenvolver tamén a súa carreira como estudante ou como persoa traballadora. Eu creo que a constancia e o termos un proxecto moi maduro, o ilo explicando en todas partes, a cada quen centrándolle máis no que máis lle astinxía, nas xuntanzas con estudantado, nas xuntanzas co persoal empregado investigador, co persoal técnico de xestión, nos centros, con equipos directivos, e, sobre todo, eu creo que moita labor de explicación e de escoita, sobre todo, de tratar de transmitir que o que queremos é un goberno participativo, un goberno da universidade que escoite, que implique, que faga corresponsables a todas as partes. Entón, eu penso que iso foi o que fixemos, nos resultados parece que funcionou e é o que pretendemos seguir facendo.